afectou, afectou a crise económica, e afectou a todos, ten que afectar a ese sector porque non está fora do mundo, en absoluto, non. E bueno, pasa que non sei se o sector editorial lle afectou máis a crise económica que certos hábitos, certos cambios de hábito de eso que chaman consumo cultural. E non falo do libro electrónico, non, que sí que algo afectou, pero bueno, un poquinho, aí ten unha incidencia pequena, pero sí que creo que a xente, pois, de alguma maneira, se antes a cultura escrita, non, tiña, pois, digamos, tiña unha consideración determinada, neste momento ten menos consideración. Eu vexo por nenos pequenos, non, porque a veces o que está en digital é máis creíble que o que está en papel, é dicir, vai en papel, xa é unha cousa bastante pasada. É dicir, bueno, vamos a ver que internet é unha ferramenta que hai que utilizar, cada quen calcule como queira, pero as oportunidades que dá son precisamente a eliminación dos editores de periódicos, de libros, é dicir, antigamente esa oportunidade era moi difícil, non, é dicir, era casi imposible, non, pero este momento sí, é dicir, un grupo de, xa sei que todo é moi complicado, non, pois, quizás hai unha selección de noticias, tamén, é dicir, porque senón, claro, todo isto é se non hai filtros, claro, como son os filtros, claro, pero desde un punto de vista libertario, que é do que falo, é moito máis fácil orientarse agora que antes, e hai que orientarse hacia medios electrónicos. Ou te orientas ou te orientan, así que mellor orientarse xa porque é que só por aí, non? Non, eu creo que a longo prazo, porque ainda, digamos, a cultura escrita ten un prestigio. Hai escritores que vale, sí, o libro electrónico perfecto, pero eles ainda queren ver o seu libro en papel, non? É como, se o tocas existe, se non existe, non? Entón, bueno, pois eso levará un tempo, non sei canto, tamén sei que as cousas van máis rápido do que parece, non? É dicir, eu, pois que xa son así un pouco máis medio que vos, non sei, os vinilos parecía que era imposible que desaparecesen, a música non había que tocala, había que tocar un soporte, non? É dicir, bueno, agora xa non o tocas e a música existe igual, non? Pois, o mundo do libro pasa igual, Pero además, o mundo do libro volve onde naceu, é dicir, eu que sei, a Odisea e a Ilíada e todos os libros non naceron escritos, naceron orais. E ahora volve aí outra vez. Eu creo que sí, claro, todos os soportes, todos os novos soportes cambian a forma de escribir. Cando apareceu o papel con Gutenberg e, bueno, xa antes dos papiros, pois cambiou totalmente a forma da literatura, fixo a máis, eu creo que de forma máis pobre, porque a fixou, non? Bueno, antes as obras literarias contabas aquí un individuo e despois oía o mes en negreira ao mesmo tempo e dicía, carai, este tipo, tomolle unha vida volta de moito cuidado, non? Totalmente. É un novos tempos, non me asusta, ao contrario, porque está todo o que sea tempos novos nos que hai como unha especie de incertidumbre, non, pois os durrutinianos que chamamos, pois eso nos encanta, porque podes facer cousas novas, melloradas, ou que, non sei, o peor que te vai pasar é que non pasa nada. Eu cando me tinha editor, pois era complicadísimo, porque, vamos a publicar un libro, 60.000 pesetas, 100.000, que bueno, non. E despois a ver se recupera, está. Agora non, agora é moi fácil. Tengo unha merda dunha máquina como esta, atrapallada, se te queres te metes editor digital, pero maña mesmo. Entón, bueno, e a nivel informativo igual, é dicir, montas un periódico, hai que traballar. Pero bueno, quer dizer, sin cobrar, vale, perfecto, pero cando un é novo, eu me acordo que tiña tempo, cantaba un pre e rompes a cabeza en que pasemos o tempo, non tal. Bueno, quer dizer, as posibilidades son inmensas,